Tras las puertas de este alpendre, descubrimos o museo etnográfico que leva o nome do seu artífice, José Varela. A sobeira sitúase na parroquia de Santa Marta de Fixós, en Lugo, e dá cubillo a unha interesante colección de antigüidades vinculadas ás labores agrícolas. José Varela reuniu maquinaria, ferramentas de oficios tradicionais e pezas, algunhas delas con máis dun século de vida, que el mesmo restaurou. Entre a maquinaria, esta segadora importada de Canadá de principios do século XX, ou unha sementadora de fabas. Con elas comparte espazo un tear que José recuperou peza a peza xunto unha ripa, un restrelo ou unha lasca, entre outros aparellos usados para preparar o liño. A exposición alberga pezas con valor sentimental como a máquina de coser co seu moble de madeira fabricada no ano 1912 que foi da nai de José. Outra das ollas que garda o museo é o carro de vacas que utilizou ao longo dos anos na súa explotación gandeira. Esta mostra que recrea os modos de vida e os costumes do rural lucense inclúe nunha esquina un dos espazos principais das vivendas galegas, a lareira, cun banco e unha espeteira para gardar baixela. José Varela fabrica singulares reloxos en madeira de piñeiro, castiñeiro ou carballo que tamén forman parte do seu museo etnográfico.